Susana Seivane, gaiteira. Creo que o mellor xeito de definir o poder que sai deses dedos é música que anda, porque todas as pezas que veñen da tradición, que veñen da súa cabeciña, teñen antes moitos kilómetros de ruta. É maravilloso ver que un país como Galiza, do fin do mundo, do que sen artistas cargados de creatividade que están levando a súa arte, a súa vida, a súa alegría polo planeta Terra todo. Estas pezas, inda que son enxebres, teñen un aquel de Escocia, un aquel de Estados Unidos. Comentaba Susana unha vez que estaba tocando en Chicago e de repente escoita que alguén lle berra "Viva Cambre, gaiteira!" Ese poder gaiteiro planetario. O que quero decir é que é maravilloso que os galegos e as galegas, que somos un pobo peregrino, antes andábamos polo mundo levando a forza do noso traballo, agora andamos polo mundo levando a alegría da nosa música, con toda humildade e con toda vehemencia, demostrando que se poden vencellar as culturas, engadellarse con unha especie de fío dourado que é a boa música e que son as cousas bonitas. Sigo así filosofando. Os aborígenes australianos decían que cada camiño, decían e din, afortunadamente, que cada camiño ten unha canción. E creo que Susana Seivane está buscando os mellores camiños, isto é, as cancións máis bonitas. Insisto, é alucinante, é maravilloso ver como se poden descubrir novas xeografías, como se poden trazar novas amizades sempre en clave de encontro, en clave de melodía, en clave de amizade. E é maravilloso ver un instrumento antigo, telúrico, que nos toca na urdime máis fonda, como é a gaita, como é unha porta aberta para crear encontro, crear vida, crear alegría. Penso que a gaita galega é un instrumento especial, porque ten ese aquel de antes, ese aquel misterioso do medioevo, da parte máis interior, ao mesmo tempo é un instrumento que se pode relacionar de ti a ti con calquer outro instrumento do mundo. E por iso, cando chega unha gaiteira en plenitude, nos está traendo a revolución da festa, pero tamén nos está traendo ese misterio moi profundo, moi grande, como os mares do tempo. En fin, decía o señor Pepe Romero, dos Rosales de Asados, que tocar a gaita é algo diferente. Nos outros instrumentos hai unha fronteira que son os dedos, que son os beizos. Na gaita non. El decía que é como abrazar a unha rapariga. Sintes o fol ben cerca do peito, ben cerca do corazón. Sintes o roncón, o son profundo detrás de ti. Estás ti gobernando o mundo cos teus dedos no punteiro. Creo que esa idea está moi viva tamén na música deste disco de Susana. Estamos un disco cargado de camiños frenéticos, aeroportos, autoestradas, vías rápidas, alta velocidade, e ao tempo Susana está buscando eses camiños máis sutís, eses ríos de brétema, esa dimensión astral, telúrica, esa necesidade de que paren os ruídos e escoitar por fin o son do universo, que está trascendendo en cada tema. Hai moitas cancións que son sin palabras, como o poema de Manuel Antonio, Cancións sin palabras, onde nunha base rítmica absolutamente maravillosa, de súpeto estoupa unha voz que non é a voz de ninguén, que é a voz do propio universo todo a bourar en riba de nós. Insisto, é unha experiencia fascinante, maravillosa. E tamén quería dicir unha cousa sobre a cuestión da enxebreza. Susana é a gaiteira. En Galiza, o gaiteiro é o símbolo por excelencia. Luisa Villalta, nun estudo, decía que toda a literatura galega podíase contar a través da figura do gaiteiro. É o símbolo por excelencia e demostra que no cerne da identidade está a mistura, porque como todo o mundo sabe, todos os gaiteiros saben, Susana naceu en Barcelona, o seu pai é das montañas de Meira, a súa nai andaluza, e por esa mistura maravillosa nace esta creatividade. E o día da festa Susana toca tamén cancións andaluzas como corresponde. Recórdome da súa avoa cando decía, unha vez que coincidín con ela, ali en Noubares, que decía "La Zuzana é guapa, la Zuzana é linda, que bonita é la Zuzana". Eso sí que é maravilla, eso sí que é enxebreza, e eso sí que é unha forma de crear unha nova ética nestes novos tempos. Trátase, con isto da globalización, non se trata de uniformizarnos, trátase de que todos misturemos o mellor de todos nós para volverlo excelente. O pai de Susana, que como todo o mundo sabe, Álvaro, é constructor de gaitas, como a gaita, como o pau de buxo, que é o elemento con que se facía a gaita galega, quedan moi pouquiños, pois ten que comprar madeiras de Brasil, madeiras de África, a madeira, para que soe ben, ten que ser cortada nun momento determinado, na lúa bella de xaneiro. Isto é, fai falta a propia forza da lúa para darlle alimento á gaita. E ben, como agora as madeiras que chega de África pois non poden eles controlar ao momento da corta, pois están pensando, Álvaro, en algún momento, coller un avión
ir ata Mozambique e buscar a forza da lúa africana para poder traer esa madeira de granadillo que faga os punteiros maravillosos. E volvo outra vez á reviravolta. Os punteiros máis inxebres están feitos con madeiras que naceron en Brasil, que naceron en África, en fin, un mundo onde se están misturando o mellor das esencias de cada quen. Trátase diso, non de uniformizarnos, sino de misturar as mellores esencias para conseguir resultados absolutamente magníficos. E, en fin, non teño moito máis que decir, creo que xa falei bastante, creo que somos moi afortunados vivir nesta fin do mundo onde aínda temos unha identidade, temos unha tradición moi importante, pero temos unha xente creativa que é quen de inventar no terceiro milenio unha música propia, diferente, pero unha diferencia cargada de mans abertas para compartir e para alegrar o planeta todo. É maravilloso que dende estas praias da fin do mundo, estas praias da Fisterra, veña o son, a vida, a auga de Susana Seivane enchéndonos de forza vital, salferindo o mundo con alegría para ensinarnos, seguindo eses camiños de Brétema, como decía Celso Emilio Ferreira, para enseñarnos a sulagarnos no fondo dos mares do tempo. Por lo tanto, remato dicindo, vivan as cousas bonitas, Susana Seivane, música que anda, Susana Seivane, gaiteira.